a xente mírate raro, porque vete pequeniña nunha silla de rodas e das como se fora pena. Pero en realidad eu non teño por que dar pena. Pero a xente mírate, sobre todo cando eres pequena, agora que eres adulto, pois xa non te miran. Miran para ti, pero xa van acostumbrados a ver a xente nova en silla de rodas. Pero a min teñenme preguntado, unha niña, que foi o que che pasou? Tuve xa algún accidente? A min sentábame mal que me miraran así, con pena, claro. Bueno, no colegio no, no instituto un pouco, porque ríanse de min pola vista e igual amontonábanse todos ali na cafetería e non me deixaban pasar ben como deberían. Pois no instituto non estaba moi ben, non estaba moi contenta, menos con rapaz que me axudou, era meu amigo, salía sempre con el, ou sea, con outros compañeros que apartáronme de min, que non servía, ti non servías nada, que non, que eras moi mala, que eras, sentíame mal. Sentíame que estou facendo aquí, que non quero estar aquí, quero estar na miña casa, que a miña familia. Non quería estar no colegio. Recórdome que tiña dúas compañías que eran moi boas comigo no instituto. E sempre andaba con elas. Minhas amigas, ti podes, ti sabes como é a capacidade a túa, nos apoiámoste, é genial. Outras veces andaba eu sola porque querían estar solas, eles tamén, eu tamén. Aí eu, bueno, pois non pasa nada. Se non queres estar comigo, pois apártoche. Nada máis.